Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Que tal? Como están? Sexan benvidos un ano máis a este Verán Verán. É un placer pro equipo do canal Rías Baixas e para min acompañalos un verán máis neste espazo, un programa onde como cada ano realizaremos entrevistas a políticos, a xente vencellada co mundo do deporte, da sociedade, da cultura e onde estaremos nas citas veranegas máis divertidas. Todo isto na compañía e coa colaboración de Localía Vigo, Radio Televisión de Ferrol, Televinte Chantada e Telemiño. Este ano farémolo un ano máis dende o Concello de Sanxenxo. Xa ven a estampa que temos aquí no Paseo de Silgar. Así que non teñen outra cousa que facer que tomar asento, acomodarse e acompañarnos neste primeiro Verán Verán. E comezamos este Verán Verán dende este Paseo de Silgar xustamente falando deste Concello, falando do Concello de Sanxenxo e que queremos plantexar a seguinte pregunta: que é o que fai especial este Concello para que sexa un dos destinos por excelencia da nosa comunidade? Pois ben, esta foi a cuestión que a nosa compañeira Alba García plantexou nesta praia de Silgar. Ola Silvana, topámonos nun dos lugares máis populares de Sanxenxo. Ata aquí, ata a praia de Silgar, achéganse cada ano miles de turistas para desfrutar do verán. Así que hoxe imos a preguntar a toda a xente que está por aquí tomando sol que o que fai que este areal sexa tan especial. De onde sodes? De Asturias. É a primeira vez que estás aquí en Sanxenxo? No, vinimos máis veces. E que tal o día de hoxe de praia? Parece que foi o primeiro día de verán, non? Que Formidable, formidable. Maravilloso. E que vos gusta tanto desta praia de Sanxenxo? Por que vides tanto? Ves como a tiro fijo que hace siempre calor. Sí, vamos aquí en la playa desde las 12 de la mañana y hasta que no marche el sol nosotros no nos vamos aquí. Maravilloso. De onde sodes vos? Eu son de Coruña e las de Lugo. No, soy de... Santiago. Por que os gusta tanto Sanxenxo? Moi bo tempo e as praias están moi ben. E que faz por aquí, por Sanxenxo? Veranear, descansar un rato, la playa, ponerte un pouco morena, intentarlo. E a auga como está? Que eu non a pude probar. Ay, horrible de fría, horrible de fría. Quentiña, está quente, sí, hoxe sí. E que tal el agua? Está fresquita ou non? Sí. Pero está bien, para bañarse. Aquí tenéis microclima. Tamén facía falta esta temperatura en Galicia. Siempre que hemos venido nos ha coincidido muy buen tiempo, la tranquilidad y la comida. No sé, es un sitio muy acogedor. Y estupendamente. Y además hay mucha movida también. Maravilloso. Sí, muy bien. Mucha fiesta, muy bien. E que plan tedes para despois da praia? Pois cear, sair a dar unha volta, sair de festa. Sí, a verdade é que onte saímos un rato e, bueno, aínda había xente. Sí, muy bien. Mucha fiesta, muy bien. Que tes pensado facer despois da praia? Creo que sobra que facer. Vamos por aí sempre a pinchar algo e a tomar unos albariños. Comer por aí unhas tapiñas. Albariños. Y vinos para adelante y para atrás.
Que ben estás na terraza, non? Estamos muy a gusto y por fin ha salido el sol, hace calor, a tomarnos unos helados y unos mojitos. Sí, está muy rico. Bueno, después de un día de playa y de sol, que mellor con a terraza, ¿no? Oh, mejor nada. Y ahora disfrutando de las terracitas de Sanxenxo. Sí, sí, después a una ducha, prepararnos y a salir un poco de fiesta por ahí. Aquí o que sobra que facer de planes. Vésevos aquí como perfectamente. Bueno, encantadísimas. Esto es un clima maravilloso, un ambiente muy bueno, unas playas preciosísimas y una gastronomía estupenda. Gustóme moito. Muy bon, muy bon. O sea, me gusta primero la gente, luego la gastronomía, luego la tierra. A mí las rías, que non os había visto. Senta ben un helado despois do día de sol. Sí, porque é moi fresquiño. E que recomendamos de Sanxenxo? El Mariciero, la Ola, los locales de tarde y los locales de noche. Yo vengo principalmente por la playa, sí, pero los locales y todo está genial, el ambiente. E para o calor que mellor con a cerveciña, non? 1009. E agora nas terrazas, non? Que é o mellor do día. Claro, agora temos que disfrutar aquí o que queda e xa. Hai que recomendar Sanxenxo, non? Entonces merece. Sin duda, a gente como de nuestra edad, gente más joven y a gente con hijos o con familia, que vengan sin problema. Es un sitio que yo recomendaría para venir aquí a veranear. Recomendamos Sanxenxo entón ou non? Faltaría más a todo el mundo. Y vinos para adelante, para atrás. Bueno, Silvana, agora que parece que acabou o día de praia, Rubén e máis eu ímonos a quedar por aquí tomando algo nas terrazas, non, Rubén? Pois nada, deixamos a reportaxe ata a semana que ven. Hasta logo! Pois moitísimas grazas a nosa compañeira Alba e tamén a Rubén, que temos tamén trala a cámara por esta reportaxe e agardo que desfrutasen moito do ambiente de Sanxenxo. Abrimos neste verán o noso tempo de entrevistas. Facémolo dende esta Rosa dos Ventos do Paseo de Silgar e facémolo na compañía dun home que tamén desfruta moito do ambiente desta terra como é o alcalde de Sanxenxo, don Telmo Martín. Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Bueno, benvido a este verán e podemos decir que por fin nesta semana non estamos desfrutando do verán en Sanxenxo, en Galicia, sí, non? Pois casi non te vexo do sol que teño de frente para facer esta entrevista. A verdade é que sí, non, que Sanxenxo está sempre bonito, pero cando temos este sol, e sobre todo as persoas que veñen a pasar aquí pois uns días no mes de xullo, pois están encantadísimas do tempo que temos esta semana. Telmo, como se presenta este verán para o Concello de Sanxenxo? Pois eu creo que ben, non? Porque os hoteleiros e as persoas que se dedican ao mundo do turismo a través dos seus negocios, eu creo que están esperando un brambo. Hasta ahora o mes de xuño non foi alá moitado polo tempo, pero si é verdade que hubo hoteles que se tuveron prácticamente máis do 90% de ocupación. Ese é un bo dato, esperemos que o mes de xullo, o mes de agosto e parte de setembro tamén sexa así, así que igual. Turismo importante no verán, pero falamos desa famosa palabra, desestacionalizar o turismo. É posible? Está converténdose isto nunha realidade? Sí, é posible. De feito, se hai datos moi bons para nós, se hai unha ocupación bastante importante, meses como son outubro, como son abril, como son maio, e, por tanto, temos que seguir alargando, digamos, esta tempada para que a temporada media e baixa, pois tamén podamos ter persoas aquí. Eu creo que as persoas que veñen a Sanxenxo, que veñen ás Rías Baixas, non veñen solamente a sola playa. Aquí temos moitísimas cousas por ver e creo que se está notando que a xente está acudindo aquí a eso, a disfrutar delas. Por si ia preguntar, Telmo, porque ademais de vernos no canal Rías Baixas, sabes que este programa se emite en televisión de Ferrol, en Televinte Chantada, en Telemiño. Cales son os atractivos, por así decirlo, deste Concello? Cal destacaría vostede que son esos alicientes? Eu destacaría sobre todo o que é o noso paisaxe, non? O sea, vir aquí, calquera persona que ven aquí e entra por a autovía, que ven de Ferrol, que ven de Miño, que ven de todas as zonas, e chega aquí a baixa, por exemplo, hacia a Lanzada, e veso, ese é un espectáculo, veo, chova, faga vento, faga sol e tal. Por tanto, eu destacaría moito paisaxe, pero despois tamén é verdade que temos un castro na Lanzada, temos aí que nós lle chamamos a xoia da corona, posto que a Lanzada con casi 3000 anos de historia, aí temos un produto moi importante que enseñar, así o estamos facendo, e creo que con eso vamos a triunfar, e con alguna cousa máis, pero habrá tempo ao largo da entrevista para falar delas. Bueno, falamos do ambiente das praias, que son importantes para Sanxenxo, pero tamén falamos do ambiente nocturno. É difícil, pregunto ao alcalde, conciliar entre a vida diurna e nocturna nun concello como de Sanxenxo? Bueno, nós queremos que as persoas que veñen aquí, que veñen a disfrutar, tamén respeten os que veñen a descansar, e, por tanto, buscar o punto de equilibrio entre o ocio e o descanso, entre a diversión e o relajarse, pois a veces é un pouco complicado, pero eu creo que estamos intentando facer ben, estamos conseguindo algo, porque xa nos últimos dous verán, no 2017 e no 2018, as cousas na movida nocturna, tanto en Sanxenxo como en Porto Novo, funcionaron un pouquiño mellor, e así temos que seguir poñendo policía na calle, controlando que non se beba alcohol na calle, controlando os ruidos,
Estámoslo facendo sempre, é difícil en calquer punto de España que teñen, bueno, que quintuplican a población, como é o caso de Sanxenxo, que pasamos de 17.000 a máis de 100.000, e a veces é moi difícil, pero estámoslo conseguindo con eses 60 axentes de policía que temos durante a temporada estival. Seguimos nesta entrevista falando agora de temas de actualidade, que nesta semana falamos dun tema moi importante. Parece que, por fin, e temos que decir este por fin puntualizando, temos solventado o tema da depuradora. Parece que Sanxenxo e Poio xa chegaron a un bo porto e parece que isto está solventado xa, non, alcalde? Sí, bueno, eu quero recordar aquí que no ano 2018, que presupuestos aprobados por Mariano Rajoy precisamente, pois se encomendou a unha empresa pública que é a Aquaes, que pertenece ao Ministerio de Transición Ecolóxica, pois se encomendou de resolver este tema da ría de Pontevedra. Por tanto, eu creo que é unha semana moi boa, porque por fin vamos a poder protexer moito máis a ría de Pontevedra coa ampliación da depuradora de Paxariñas, e, polo tanto, eu estou un partidario de que nós que tiñamos que ampliar a depuradora de Paxariñas porque nos queda pequena, ou se hai que recoller algo dos núcleos de a Granxa e de Raxó que pertenecen a Poio, por benvidos hai que ser solidarios, igual que son outros concellos como eu de Meaño con nós, pero o máis importante non é iso, o máis importante é protexer a ría de Pontevedra, que todos vivimos dela, e creo que é unha boa noticia que así a depuradora de Paxariñas ten un emisario que vai mar aberto e é moito mellor todo. E a parte da depuradora de Paxariñas, con esta nova inversión de 24 millóns de euros en dúas fases, primeiro 17 millóns que tiñan que estar rematados para lá polo ano 2023, pois digamos que vamos a ter unha depuradora, por decirlo de alguma maneira, moito máis pequena que a de Vigo, pero unha depuradora con uns sistemas novedosos e completamente tapada e protexida, etc., que agora non a temos. Políticamente falando, alcalde, na pasado ano falábamos deses comicios que xa tiveron lugar, non? Que foron neste 2019. En este ano quería preguntarlle por eses resultados, non? Situámonos nesa noite electoral, nesa noite do 26 de maio, como se siente con esa maioría absoluta e con 10 concelleiros? Bueno, pois que eu síntome contento e feliz, home, é un tema importante, non? Porque cando fase un traballo e tes o resultado que buscas, que é ganar con maioría absoluta, pois é que fixeste as cousas, creo que é o que ben, non? Entonces, oye, pois haber isto conseguido unha maioría absoluta holgado, o sea, un concelleiro máis que a maioría absoluta, pois para min é moi importante, pero iso é debido gracias ao equipo de traballo que tuven durante a pasada legislatura, e agora estamos moi ilusionados todos os 10 compañeros que formamos o goberno Sanxenxo para poñer a Sanxenxo definitivamente nun lugar que lle corresponda a través de grandes proxectos que hai que facer nestes 4 anos, e é que polo que a xente tamén nos votou, porque non te votan solamente polo que fixeste, senón polo que tes pensado facer, e creo que o que temos que estar pensado facer é moi importante para a gran maioría dos veciños de Sanxenxo. Pois contanos un poquinho, alcalde, que proxectos, cales son eses grandes proxectos para os vindeiros 4 anos? Pois temos dúas líneas. A primeira línea é que calquera persona viva donde vida ten que ter complementados os servicios básicos, que isto é saneamento, abastecimento de agua, alumeado público, as pistas en condicións. Estou me referindo aos núcleos de población. Somos partidarios de asfaltar, arreglar, solucionar os problemas das pistas, aquelas pistas que van aos núcleos de población. E somos partidarios de que outro tipo de pistas novas que se abran, ou algunhas que hai que nos ten asfaltadas pero non van a núcleos de población, pois que se dé outro tratamento pois un pouco máis natural, por decirlo de alguma maneira, non? E a parte de ter os servicios básicos, que iso é primordial, fundamental, pois estamos moi orgullosos de ter que levar a cabo un proxecto tan importante como é a remodelación toda do Porto de Portonovo. E o Porto de Portonovo vai a ter unha actuación que sabemos, e a xente sabe tamén, que non vai a ser solamente, se vai a poder facer en 4 anos, vai a levar incluso 8 ou máis anos, pero xa vai haber un antes e un despois, non? E depois temos que recuperar tamén todo o que é a fachada marítima da Ría de Arousa, que é unha ría olvidada por parte do Concello de Sanxenxo, que non se fixo nada nos últimos 20 anos, e temos a obliga tamén de recuperar toda esa zona da Ría de Arousa e outros moitos proxectos máis que hai que tal, pero eu creo que tampouco vamos a por ir ao personal agora no verán, non? Porque afortunadamente Sanxenxo no verán prácticamente chega a paro cero, e polo tanto hai falta de persoal, e por tanto nos queremos aburrir tampouco. Bueno, pois imos a falar de máis temas, vencelladas tamén como Sanxenxo, con ese cambio de sentido das rúas, como está marchando, cal é a percepción que ten? Pois mira, ahora encontramos aquí no Paseo de Silgar, e o ano pasado por estas fechas, en esta hora, seguramente había aquí un montón de coches pasando, facendo ruído e contaminando, e o que temos que facer cun paseo tan emblemático como é o Paseo de Silgar, pois ir sacando pouco a pouco os coches del. Eu creo que é unha medida boa, está funcionando moi ben. Nós o que queremos facer foi romper co tópico de que era moi difícil entrar en Sanxenxo, é moito máis fácil entrar en Sanxenxo, tes 4 puntos de entrada que veñen a dar ao mesmo sitio cando sales da autovía dos Salés, e recordar que o 70%
90% dos coches que veñen a Sanxenxo entran pola autovía de Salnés, e o que fixemos foi focalizar hacia a autovía de Salnés, poder entrar en Sanxenxo, poder aparcar no parking de Nauta, e por tanto aquí teñen que vir aquelas persoas que veñen a aparcar ou que son residentes daqui ou que é un servicio público, para que os taxis fluyan con máis rapidez e non tarden tanto en chegar aos destinos ou en recoller aos clientes, non? E creo que está funcionando moi ben, eu estou moi contento, sei que hai algúns nos primeiros días que criticaron a que tal, pero son os de sempre, porque non lles gusta cambiar nada, pero eu creo que os cambios veñen ben, e se viñeran mal, habría que fazer outra cosa. Pero estamos moi satisfeitos desde o goberno local polo que significa o cambio este de tráfico. Fixo referencia aos taxis, eu quería preguntarlle tamén polos taxis, tamén cambio de ubicación, como está marchando esas negociacións, que parece que non están conformes con esa nova ubicación? Non, nós temos 27 licencias de taxi en Sanxenxo, sabemos que no verán non chegan, no inverno sobran seguramente, pero hai que telos. Entón, eles están preocupados porque a parada que tiñan hasta ahora no centro onde está a capilla, a iglesia de San Ginés, é unha zona que queremos recuperar e humanizar e que sirva para pasear, que sea peatonal, e por tanto dixemos de leválos a outro punto, que é a calle que está aquí ao lado de Luis Vidal Rocha, e en principio non hai ningún problema, esperemos que funcione ben, eu teño que tomar decisións, e teño que tomar decisións en beneficio do colectivo todo Sanxenxo, non solamente dos taxistas, que tamén hai que cuidarlos porque prestan un servicio público, pero tamén decir que son 27, dos cuales 6 deles non están en radiotaxi, o sea, non teñen emisora, e nós lle dixemos que podíamos ser un pouco, digamos, máis blandos, por decirlo así, pero que teñen que ter todos os radiotaxi, porque agora calquera persona ten unha aplicación ou chama radiotaxi para poder prestar o servicio, que se trata, hai que actualizarse, hai que modernizarse e hai que adaptarse aos novos tempos, o que hai que facer é prestar un servicio bo e velar polo interés xeral de todos. Facía referencia, alcalde, a humanizar, non sei se lle gustaría ver este paseo de Silgar sen ningún coche, non sei se iso sería posible. Sí, claro que me gustaría, ahora mesmo non é posible, hai dúas maneiras de eliminar os coches, unha maneira é soterrando o tráfico e outra maneira é a medida que tomamos nós, poñendo trabas aos coches para que veñan aquí os que teñen que vir, non aqueles miróns que pasan por aquí pola playa, que entraban antes pola Florida e chegaban a Porto Novo e solamente viñan a mirar. Oiga, pois se quede vir a mirar, pois para usted aquí, aparca o coche onde queira ou onde poida, e veña a disfrutar un pouco aquí, e depois toma un agua se queren, non pode tomar outra cousa, pero o que non pode ser é que metamos nos coches para desde o coche estar mirando e disfrutando deste maravilloso paseo, deste maravilloso entorno. E tamén dicir que me dicían que os autobuses non poden vir. Claro que poden vir os autobuses aquí á zona do Puerto e pasar por Silgar, pero pasan por Silgar se veñen con xente que vai a parar aquí. Agora, pasar de Mirón dentro dun autobús que non fan ningún gasto no pueblo, por de verdade que eu non defendo eso. E, por tanto, facilitámoslle que calquera autobús poda vir hasta aquí, pero sempre cando veñan a baixar aquí, non que pasen de largo sin parar. Vamos, que o ten claro vostede. Outra cosa que teña claro tamén é o de quitar as duchas das praias. Pero non é que eu teña claro eu comigo, é que eu, para tomar unha medida, primeiro pregúntalle a moitas persoas, esas persoas que eu lle pregunto seguramente, como non lle preguntas todas o mismo, a mesma pregunta, pero co mesmo destino, coa mesma, digamos, obxectivo, resulta que sei perfectamente cando tomo unha medida que antes falando con moitísimas persoas, é unha táctica que teño eu e só dar bo resultado de momento. Alcalde, falamos desas duchas que se eliminaron das praias, a que se debe esta medida e de que xeito a defende tamén? Debes a dúas cousas. Unha, primeiro, a veces pagan justo por pecadores, é que recomendan desde Europa que non se debe gastar tanta agua para ducharse na playa, cando un ven á playa, pois se baña na agua salada, e despois cando chega ao hotel ou á súa vivenda onde este aloxado, pois se ten que duchar e asearse como Dios manda esa agua que sacamos do corpo, do sudor e dos xabóns que utilizan na praia que non se pode, pois non teña que colleros outra rapace, outra persona calquera. E puxemos os lavapés no entorno da salida das praias para que con ese lavapés, é verdade, cando te vas a calzar que teñas un pouco de comodidade, pero desde logo duchar nas praias non o vexo ben, e vexo moi ben a medida de retiralas, e tal, e creo que a xente tamén o está agradecendo. Non o agradecen algúns que viñan e resulta que se duchaban, pero con champú e todo, pois na praia, e iso non pode ser. Alcalde, teñolle que preguntar tamén nesta entrevista por esa nova que saiu da suba do seu salario. Falamos de 18.600 euros. A que se debe ou do que xeito justifica? É algo que eu creo que tamén ten a oportunidade non de explicarlle aos seus veciños. Sí, bueno, eu creo que aos veciños que eu me podía poñer un salario de máis de 53.000 euros, según marca a lei, puxemos 48.000. 48.600, non? Sí, comparado con... Sí, 48.600. Eu creo que tiña 30.000 na legislatura pasada porque fora un acordo que tiñamos, que agora non vou entrar nese tema, pero sinceramente non creo que haixa ningún veciño que lle parezca que Telmo Martín cobra moito ao frente do Concello de Sanxenxo con todo o que Telmo Martín fai. Eu creo que esa fama non a teño e creo que tamén é bo que un alcalde teña un sueldo máis ou menos normal. E teño que dicir outra cousa, xa me dá un pouco de vergoña que este sempre na boca de todo o mundo o sueldo dos políticos, non solamente meu, senón de outros compañeros de calquera clase política. Ese debate eu creo que debemos de pasar a outras cousas.
xa empeza a ser un pouco, digo eu, aburrida e cansino tal, non? É como cando se dice que aí os políticos están aforados tal, non? Que están aforados son outras persoas que non se dicen, nadie se atreve a dicirlo porque están noutra institución e non son precisamente os políticos os que teñen, os que están aforados nada máis e que parece que son miles deles, son outra xente que nunca nadie quere falar deles e xa está ben desas cousas, non? Eu teño que dicir unha cousa aquí, e me cabrea moitísima demais. Non se cabrea, alcalde, pero digamos. Non é cabreado, é que é verdad. Hai que dicirlle xa a xente que sin políticos non hai democracia, hai dictadura. A veces entramos a razonar que teñen que haber partidos políticos. Ten que haber, e hai nos que respetar moito, e cando hai un chourizo, sea de partido político que sea, ten que ir á cárcel, e xa está. O que non se pode andar é criticando a todo o mundo por igual, porque uns cuantos son ladróns ou son malas persoas. Non é así. E eu defendo a política por encima de toda, defendo a todos aqueles políticos, sean de Podemos, do Bloque, do PSOE, do PP, de quen sexa, ou de Vox, de me dá igual, e de Ciudadanos tamén, ou independientes, de quen sexa, que é bo que haixa políticos, senón non se reforza a democracia. A ver se eu teño 60 anos, e vivín tamén algo en dictadura, e non a quero volver a ver nin en pintura, e parece que algúns están en contra dos políticos, entón que veñan os dictadores, logo, home, que xa está ben, joder, sin políticos non hai democracia, sin partidos políticos tampouco, entonces apoyémonos a todos, e cando fagan alguna cousa mala, pois á cárcel o castigo que marca a lei, pero non así o que está pasando, porque a mí me indignan tamén as redes sociales cando un fala alegremente con anónimos e con pseudónimos, isto que é? Pero en que país vivimos? O que ten que dicir algo que o diga a cara directamente para fazer un país máis humano, máis fuerte, máis transparente e mellor para todos. Pero non estes chorizos que hai que se esconden detrás das redes sociales, teño que dicirlo así. Quedamos con esa mensaxe? Home, claro. Así me gusta. Telmo, unha cousiña. Sí. Antes de rematar, imos a rematar este verán con outro ton, non lle parece? Cenos un poquinho, como se presenta este verán para vostede? Tamén descansará, terá vacacións ou non terá vacacións? Eu teño un problema que se me dicen todos os compañeros. Eu teño un problema que a verdade é que son un pouco tonto porque traballo como un animal cando tiña que disfrutar un pouco máis de todo isto. Cando fago unha cousa que sale ben, como algunha cousa que preguntastes antes, e que sale ben e que temos cousas moi boas, se hai de disfrutar un momento, nin o disfruto. Bueno, disfruto traballando e tal. Agora acabo de chegar a outro sitio correndo aquí, ahora teño que ir para outra reunión. Non vai descansar nada ao longo de todo o verán? Bueno, pero que eu creo que o meu corpo non necesita descansar, eu creo que necesita actividade. Eu creo que hai certas cousas, claro, eu teño ese defecto que son hiperactivo, pero bueno, buscarei tamén algún momento para relaxarme. Habrá que relajarse un poquinho, non? Despois da campaña de todo. Pero xa me relaxar, pero que máis relax que estar aquí vendo isto, mira. Eu me imagino que as cámaras estarán grabando un pouco non solamente a mí, senón todo este entorno. Onde hai isto? Este é como que vai ao Museo de Prado, por exemplo, non veo o Guernica ou non veo as meninas, pero este é igual. Bueno, pois Telmo Martín, moitísimas grazas por estar connosco, que desfrute do seu verán. Non vamos a brindar nada, Hombre, claro que vamos a brindar ahora mismo con Martín Codas. Hoxe temos que brindar. Moi boviño, por certo. Moi boviño. Telmo, moitísimas grazas por estar connosco. Antes de brindar, imos dar paso ao noso compañeiro de Telemiño, Paco Gallego, que nos vai a falar desa ruta dos fornos. Quedamos con él e agora sí, brindamos por Sanxenxo e co alcalde de Sanxenxo. Telmo Martín, un placer. Un placer. Moi boas, amigos de Merán Verán. O sábado anterior a que se celebra a festa de exaltación do pan de cea, tamén se celebra a Ruta dos Fornos. Queren saber de que se trata? Pois acompáñenme. Na Ruta dos Fornos temos música, temos bons manjares e ten que estar o pregoeiro, como que non, temos que estar aquí. Que ofrecedes vos? Vamos a ver, para empezar, bueno, son 5 fornos museo que se fan por toda a parte de Cea. En cada forno hai fornos temáticos, sírvense diferentes tipos de viño. Despois, tema de comida, pois comida abundante, troitas, como podes ver, chourizo, salchichón, mejillós. As pandereteiras de Ferreña do Monte do Irixo vanos a dedicar un tema para os nosos telespectadores. Adiante!
Xa vexo que estás ben. Eu con viño branco e empanada, que veño desde Buenos Aires a comela. Bueno, non me podo creer. Bueno, pero serás de aquí da terra, Eu non? son daqui de Cea. E viñeches a festa esta, Veño concretamente? todos os anos a festa desde Buenos Aires. Que bon. É unha boa idea, tiña que haber sucido antes xa. Sí. Sí, hombre, hai que aproveitar o que temos. Estas cousas que temos aquí, joder, os produtos bons de Galicia, hai que dar pulo a todo o que se fai aquí. Están descansadas xa da ruta. Cansadas, hai que reposar de cando en vez. Hai que reposar o viño, o bo pan de cea, os mesillóns, que máis se tomaba? Tortilla... Fiambres. Os mexilóns máis ben na costa. Aquí tiñamos que o chouriciño, a tortilla, o pulpo. Que tal o están pasando na festa? Moi ben. Beberon moito? Bastante. Puro viño blanco, pero estou que... Comeron moito tamén? Ben, é todo rico, todo buenísimo. Usted de Cea, claro. De Cea mismo, eu, meus pais, e os abuelos... Ven para aquí, ponte ao meu lado, ponte ao meu lado. Mira unha cousa, puxose guapísima para ir da ruta do Ai, Cea. gracia, é que xa se me borraron os labios, non estaba moito máis linda. Si é como hai que vir á festa, verdad? Claro. Si é como hai que vir á Sí, festa. señor. Con bo humor, disposta a pasalo ben, Sí, e pero tamén guapa. isto axúdame, sabe? Non sei, animado, os vexo tomando viño. Sí, viñamos aquí tomar uns viños, uns pinchos, un panciño. Que facedes? Bebedes máis ou comedes? Que é o que máis facedes? Ben, o ves, as dúas cousas. As dúas cousas. Podemos brindar por esta sexta festa dos fornos, a ruta dos fornos. Sí, señor. Sí. Viva a festa do pan. Bueno, e como non podía ser menos, despedimos a reportaxe bailando unha muiñeira cos de Airiños do Coto da Baixa Limia. Hasta a semana que ven. Moitísimas grazas, Paco Gallego, por esa reportaxe, o noso compañeiro de Telemiño, e aí quedamos con esa muiñeira e ese ambientazo que se viviu nesa sexta edición da festa da Ruta dos Fornos. Nestes intres, co seu permiso, imos a tomar uns minutiños de descanso, pero chegou un momento tamén de presentarlles o noso grupo da semana. Con eles estivo o noso compañeiro David Valverde e o noso grupo é Galifunk. Quedamos coa súa música e axiña estamos de volta con moitos máis contidos aquí neste Verán Verán. Que tal, Silvana? Moi boas. Estamos xa no set musical do Verán Verán e hoxe estreámonos nesta nova tempada porque estamos no Parque da Praia da Panadeira aquí en Sanxenxo e teño con nós a Martín, que é un pouco representante de Galifunk, ¿no? Teño entendido, que tal? Sí, bueno, eu son un representante, pero todos aquí temos voz e voto. Vexo que sodes ata 10 mozos. Quería preguntarche, o voso estilo é así un pouquiño peculiar, non? Temos entendido. Sí, a ver, nós somos unha brass band que imitamos as brass band americanas e tal, e facemos música, pois eso, norteamericana, funk, disco, pop, rhythm and blues e tal. E, bueno, tamén o noso vestimento é así, todo americano. Vos coñecíabados porque estades todos na banda de música de Pontevedra, entendido? Sí, a ver, todos, bueno, casi todos estábamos na banda e os que non estaban, pois colaboraron varias veces e tal, sí. E un pouco, quen foi o quen tirou de quen para que vos xuntades os 10 e facer o grupo? Pois o grupo foi unha idea de Jorge, que é o que toca a percusión pequena, e Óscar, que toca o trombón. Eles dous falaron da idea porque, bueno, hai unha banda que se chama Lucky Chaps e outras bandas por aí que lles gustaba moito e, bueno, foi os que nos xuntaron a todos e a nos encantou e aquí estamos. E dicíasme que facedes case todo versións, non tedes nada propio aínda? De momento non, é unha idea que estamos valorando, pero de momento só facemos versións porque creemos que como mellor, o sea, como máis rápido conectamos coa xente e tal, nos concertos e así. Unha vez pois nos coñezan máis, pois igual entramos en este repertorio propio. E xa para ir rematando, isto das brass band, en que consiste? Quero dicir, son maiormente instrumentos de metal, non? De percusión, digamos. Sí, a ver, somos instrumentos de vento, bueno, Jorge Chimo, que é o batería, tocan percusión, somos de vento metal, menos os saxos, que somos da familia do vento madeira, pero, bueno, somos aí acoplámonos perfectísimamente. Bueno, pois agora xa deixámoslles con Galifunk e a súa actuación.